O presidente da Xunta afirmou que Galicia está preparada para vivir a eclipse de forma segura. Apelou á responsabilidade da cidadanía e destacou o traballo conxunto co Goberno central para coordinarse. Esta mañá, o titular do Goberno galego, Alfonso Rueda, visitou na Estrada o Centro de Coordinación Operativa Integrado por mor do eclipse que se viviu esta tarde. Rueda sinalou que Galicia está preparada para vivir este fenómeno de forma segura e puxo en valor o traballo conxunto co Goberno central para coordinarse e que todo o mundo poida desfrutalo. Imos vivir un día histórico que non se vai repetir en moitísimo tempo e que non se repetía hai máis dun século. Temos a enorme sorte de estar unha gran parte de Galicia en zona de eclipse total, por lo tanto, vaise poder ver perfectamente e isto require planificación. É o que levamos facendo hai moito tempo e agradezo, ademais, a colaboración e a coordinación que tivemos dende o principio e en todo momento co Goberno de España e que ten que ter hoxe o seu resultado e que sexa un día de celebración e de festa que o é e que as evidentes complicacións que supón sempre desplazamento de moita xente, a expectativa, ademais, según estaba previsto xa, foi medrando conforme se acerca o momento do eclipse e hoxe haberá moita xente nas zonas onde a observación sexa millor. Podíase ver en toda Galicia, pero só nunha parte se apreciaría o eclipse total. A previsión era de que esas zonas nas que mellor visibilidade e duración tiñan eran as que máis xente ia acudir. Ante a situación, Rueda destacou a importancia de planificar o desplazamento con tempo. Non se agarde a última hora para achegarse ás zonas onde se ten previsto ver o eclipse, que se siga en todo momento a información que está nas canles oficiais, nos portais do Goberno de España e da Xunta de Galicia, onde está toda a información necesaria para poder disfrutar deste evento e que se atendan as instruccións que vimos repetindo todos estes días, xa non só respecto ao desplazamento, senón estar ali, moi importante, a utilización imprescindible, que non haxa que arrepentirse despois de non ter seguido as instruccións respecto a observar o eclipse sempre con protección, sempre con gafas homologadas e nunca sen ningún tipo de protección ou con protección inaseitada. E fixo un chamamento a seguir as instruccións dadas nos puntos de encontro para poder desfrutar con garantías e seguridade deste fenómeno. Vai ser un día de pasalo ben, de recordalo por moitísimo tempo, todas as persoas, as familias que se van desplazar, é unha maneira tamén de promocionar o noso territorio, somos un dos lugares máis privilexiados de España para poder verlo. Por lo tanto, traballamos coordinadamente entre a Xunta e o Goberno Central para que todo este preparado e para que todo o mundo poida disfrutar e, por lo tanto, insisto, queda recomendar e insistir moito en que se sigan as instruccións que xa son coñecidas, que se hai algunha dúbida que se acuda ás canles de información oficiais, repito, e que teñamos un feliz eclipse, que o disfrutemos e que o recordemos o resto das nosas vidas. Tamén recordou a importancia de respectar as indicacións de protección civil e das forzas de seguridade, escoller puntos habilitados e aparcar só en zonas permitidas para deixar libres os accesos de emerxencia.